O esforzo está aí, evidentemente. Probablemente non podamos paralo todo, porque nós tamén, sí, pola nosa parte, temos os nosos recursos limitados, pero todo o que se poida facer, nós durante estes meses xa estamos facendo cousas. Por exemplo, este ano non houbo alumeado de Nadal. Entre outros moitos motivos, o principal é este. Os servicios básicos de cobertura de necesidades dos veciños e as veciñas non poden sufrir nada disto, porque estás atacando directamente a calidade de vida dos veciños. Nos seguimos, por exemplo, mantendo as exencións de auga, lixo, sumidoiros da Concellería de Benestar para os nosos veciños e veciñas que teñan menos recursos. Estamos agora mesmo, acabamos de abrir a campaña para solicitudes. Non imos repercutir nos veciños e as veciñas que peor están pasando recortes que de verdade consideramos que non son esos os campos onde hai que aplicar. Hai outras moitísimas cousas. Bueno, a Xunta de Galicia, a finales del pasado año, cuando pues, la conselleira de Bienestar, Beatriz Mato, anunciaba estas medidas y algunos cambios en ellas, de los que hablabas antes, decían que se priorizaría la ayuda a aquellos concellos que ofreciesen servicios de forma mancomunada. No sé, ¿cuál es tu perspectiva sobre esta política de mancomunar servicios? A política de mancomunar servicios temos unha excelente experiencia. Nos, por exemplo, temos a piscina municipal xunto co Concello de Ares, que é todo un éxito. Probablemente, se o fixéramos os, igual non poderíamos chegar ata onde hemos chegado. Concreto en Benestar, en concreto en Dependencia, é máis complicado, posto que xa a xestión que nos implican dende a Xunta, sí, en certo modo dificulta a mancomunidade, pero sí temos programas que estamos desenrolando co Concello de Ares, participamos activamente na mancomunidade de Ferrol tamén, en outras áreas, pero no que toca a Benestar, Igualdade, Sanidade, Ensino, Política Lingüística, sí estamos a desenrolar programas. Este ano, por exemplo, fixemos obradoiro de natación para maiores de 55 anos na piscina municipal xunto co Concello de Ares, coa concelleira, con Victoria, estamos en contacto constante e vemos que efectivamente unha das formas de suplir estas carencias de recursos que nos veñen é compartilo. Que pasa? Non podes aplicalo en todo, por exemplo, na dependencia xa te decía que é máis complicado, pero noutras áreas, por exemplo, de información á muller, programas conxuntos coa muller, en deportes fai pouquiño, fixemos a carreira de fin de ano tamén xunto co Concello de Ares, e fai un ano en Mugardos, outro en Ares, pero está xestionado conxuntamente, foi un éxito, máis de 500 persoas participaron. Entón, sí temos unha gran experiencia, moi positiva, queremos trasladala tamén a áreas de Benestar, pero a dificultade da xestión de algúns dos servicios que levamos é máis complicada. En Ensino, por exemplo, estamos facendo tamén, no Instituto de Mugardos, acuden maioritariamente nenos de Mugardos e de Ares, pois a través da dirección do centro, tamén da Concellería de Ares, estamos tentando levar programas pois, de prevención de drogadiccións, formación a pais nestas materias. Pouquinho a pouco estamos dando pasos, non só porque nos veña recomendado por parte da Xunta, por exemplo, senón tamén porque nós temos esa experiencia e está sendo moi positiva. Entón, hai que seguir nese camiño, tamén co Concello de FEN, estamos en contacto directo, hai que seguir por ese camiño que probablemente nos permita novamente suplir esos problemas orzamentarios. Hablando de problemas de presupuesto, por lo tanto, en 2012 se prevé desde la Concejalía de Bienestar un año difícil por culpa de la crisis económica. Foi difícil o ano pasado, está sendo difícil este, e probablemente, nese sentido, creo que no único no que sou pesimista. Concellería de Bienestar, en total dos gastos, é a concellería de maior peso no orzamento de Mugardos, a uns 800.000 euros aproximadamente. Estamos a falar de grandísimas cifras. Evidentemente, sabemos que imos ir sufrindo recortes de outras administracións. Estamos comprometidos en minimizalos o máximo posible. Para eso, xestión. Xestión, responsabilidade e xustiza a hora de aplicar esos recursos, que son escasos, pero que hai que facelo. Entón, cal é o noso compromiso? Polo de agora, actualmente, non se reduciu ningún obradoiro, non se reduciu ningún programa, non se reduciu, evidentemente, na atención aos usuarios, pero sí temos que ter a conciencia de que, dende outros organismos, está sendo máis complicado. Agora mesmo, os servizos básicos para os usuarios, auga, lixo, sumidoiros, etc., dependencia e educación, dependencia como concepto de benestar,
é o prioritario. Nos estamos agora mesmo cos orzamentos ainda prorrogados, estamos preparando uns novos orzamentos, e esas van a ser as materias prioritarias para a aplicación dos fondos dos que dispón o Concello. Haberá que buscar debaixo das pedras e chamar a todas as portas, vaise seguir facendo. Non podemos repercutir esa reducción orzamentaria nos veciños en materias tan sumamente básicas. Hai outras cousas que o mellor se poden axustar, pero en outras materias, o que te decía, alumeado público, o mellor en vez de facer unha festa nun sitio, hai que trasladar a outro que teña a infraestructura ao Concello, compartilas con concellos da comarca, pero na Concellería de Benestar, en concreto que eu levo, que estamos comprometidos todo o grupo do BNG, o mínimo posible. O mínimo posible. Bueno, pero además de esos servicios básicos, desde la concejalía también hay preocupación por ofrecer diferentes talleres para mayores que comienzan ahora, ¿no? Eu creo que unha das materias máis gratificantes dentro da concellería. Empezamos agora, esta semana, bueno, teatro xa empezara, empezamos con memoria, lectoescritura, psicomotricidade, tiven as presentacións ao longo das parroquias, porque temos en distintas parroquias. A afluencia é masiva, estamos encantados, a xente está encantada. Explícate historias tan bonitas que te falan de superar problemas persoais, familiares, sanitarios incluso. Gracias a asistencia, estos obradoiros están conxuntos, comparten experiencias, fan grupos de apoio, casi te diría. Realmente maravilloso. É a prova de que hai que saber onde se gasta, que non é un gasto, é unha inversión. É unha inversión en calidad de vida, en medicina preventiva. Lembro o final do curso do ano pasado, as mulleres de teatro, son todas mulleres, fixeron unha obra contando as durísimas vidas que tiveron mulleres mugardesas nos anos anteriores. Foi impresionante. Estaban facendo actuación, estaban chorando do bonito que estaba sendo, de como viven, de como se implican, é absolutamente maravilloso. Ontem, en lectoescritura, me estaba falando unha señora, eu aprendín a ler e a escribir nestos obradores. Entón, para min, é gratificante, un motivo absoluto de satisfacción e de motivación. De motivación porque isto, que dende fora se ven como cifras, tantos miles de euros para isto, non, son historias con nomes e apelidos, e que non podemos deixar que isto se termine. Temos que estar aí aguantando como se xa porque o merece, porque o merece. Por tanto, se podría considerar tan básicos estos servicios de los talleres como tamén os servicios dos que hablábamos antes, ¿no? Aumentan, ambos servicios aumentan a calidad de vida das persoas maiores. Son complementarios na imensa maioría dos casos. Estamos falando dos nosos usuarios de dependencia dos obradoiros. A imensa maioría se faz unha porcentaxe, son mulleres, viúvas, a imensa maioría, soas cun apoio familiar existente, pero claro, os fillos, os netos están traballando, están estudiando, e esta é unha das posibilidades que teñen de non quedar na casa, e que contancho elas directamente, é dicir, eu saio da casa polas mañás coa intención de, ai, teño que facer tal, porque pola tarde teño memoria. Tamén moitas delas están incluídas na dependencia, evidentemente, porque estamos falando dunhas idades importantes, dunhos problemas de mobilidade ou de coidado persoal con máis dificultades. Son servizos complementarios na maioría dos casos, sí. Bueno, hablando ahora concretamente de las mujeres, también en atención a la mujer se está trabajando y fruto de ese trabajo, por ejemplo, es este calendario, ¿no?, de las mujeres. Sí, este ano, bueno, encuadrase dentro de outras moitas actividades, prevención da violencia xa dende pequeniños, con contaconto,